pero bueno, vamos a ir continuando, porque senón nos vamos a botar moi longo. Por un tempo aproximado, como vostede veu, don Julio, ten vostede a palabra, representante tamén da FEGAN, don Julio, sacristán de Diego, alcalde de Culleredo, como digo, ven representando a FEGAN, estamos a súa disposición e a escoitalo. Ten vostede a palabra, don Julio. Bueno, pues en primeiro lugar, bos días, dar as gracias, lóxicamente, ao Parlamento Galego por formar esta comisión, por permitirnos dar a nosa opinión sobre a proposta da nova Lei do Solo de Galicia, cada un evidentemente dende a súa óptica particular e en moitas ocasións desde a propia experiencia neste eido concreto, non? Eu non son ningún experto en urbanismo, pero sí levo 30 anos en a alcaldía de Culleredo, donde, bueno, de alguna maneira tuve que facer urbanismo, traballar e aplicar as leixes. Evidentemente, o primeiro que teño que decir é que tuve que padecer en algunhas ocasións 10 leixes, 4 modificacións, polo menos, de textos refundidos, modificaciones puntuais de alguna delas, é dicir que creo que esta voráxine legislativa, este afán de que cada un, cando chega ao goberno, de facer unha lei, sin análisis, quizá, dos resultados das leixes anteriores, as razóns da non consecución dos obxectivos que se perseguían e as carencias das mesmas, produceron resultados, en algunos casos, eu creo que calamitosos ou contrarios aos obxectivos que perseguían as leixes, non hai máis que botar unha ollada aos desarrollos urbanísticos feitos nos derradeiros anos. Desde as entidades locais entendemos que é o momento oportuno de reflexionar, xa que de continuar como ata de agora, seguiremos a maltratar o territorio e posiblemente non haberá volta atrás. Este afán legislativo provocou nos concellos situacións, en algunos casos, esperpénticas, non? En algunos momentos, ni os asesores jurídicos ni os técnicos de urbanismo sabían moi ben que tiñan que informar e en base a qué, porque en algunas ocasións hasta se desconocía que artículos estaban vixentes e cales non. Esa é unha realidade que eu vivín e como eu, unha serie de alcaldes temos comentados esa situación. Desde os concellos e desde a FEGAN pensamos que tal convenio legislativo en tan poucos anos non contribuíu a mellorar a ordenación do territorio, nin parou a especulación, nin facilitou o acceso a unha vivenda digna e máis barata, nin se protexeu o paisaxe, nin as zonas asolagables, nin o solo rústico, nin facilitou os concellos a redacción dos plans xerais de ordenación. En algunos casos só sirvieron para empeorar e para importar implantacións e asentamentos acaorados en serie no medio do campo, alleos totalmente ao xeito tradicional de Galicia. Pensamos que estamos no momento idóneo, aplicando todos o sentido común, cedendo todos un pouco para facer algo distinto ao que se ven facendo ata de agora. Por lo que lles pediría que tuéramos altura de miras todos para ser capaces de facer unha lei do solo consensuada en colaboración coa FEGAN, que fora unha lei atemporal, sen pensar no momento, como se fixeron en algunos casos bastante das anteriores, que sirva igual para momentos económicos alcistas como para momentos económicos baixos, xa que entendemos que a vocación dos solos e as condicións urbanísticas do mesmo non poden depender nin do momento ni do goberno de turno. Se tivéramos feito un análise e unha valoración de cada unha das leixes e cales foron os motivos polos que non se acadaron os principios inspiradores dos mesmos, seguramente estaríamos en mellores condiciones de iniciar a redacción de unha nova. E seguramente tamén todos coincidiríamos no seu fracaso parcial de algunhas e total de outras. A mí ocurreseme algunos motivos. Non foron suficientemente consensuadas, se fixeron con demasiada rapidez, redactáronse en momentos de crecemento, se pensou pouco no territorio, o territorio aguanta todo, non se entendía no difícil comprensión por la terminoloxía empregada,
daba solucións a momentos puntuales, pero non as mellores solucións para o territorio. Se incrementaron en algúns casos os desequilibrios territoriais, non se pensaba nas consecuencias da súa aplicación ni quen as tiña que aplicar, se recollen en moitos casos o intereses do goberno do momento e xenerou unha grande inseguridade xurídica. O balance global de todas elas podemos concluir que non foi positivo. Creo que non deixaron a ninguén satisfeito. Manter a mesma dinámica na tramitación dunha nova lei do suelo de Galicia creo que nos levará ao desastre. Hai que rachar esta dinámica para conquerir un pacto polo territorio creíble e apoiado pola sociedade e no seu conxunto. Un pacto que nos permita facer unha lei do suelo de Galicia froito do consenso que permaneza no tempo independentemente da cor do goberno que legítimamente goberne. Non podemos seguir utilizando a ordenación do territorio e o urbanismo no xeito de facer política con un arma arroxadiza, porque iso nos leva inevitablemente á situación actual. Concellos con plans xerais guardados no caixón ou nos despachos dos equipos redactores dormindo o sono dos xustos. Non podemos seguir legislando deste xeito porque non xenera confianza en ninguén, seguirá xerando inseguridade xurídica para todo o mundo. Non se pode seguir dando bandazos ni na vocación dos solos, ni no porcentaxe das vivendas de promoción pública, ni xogando co solo rústico, ni desenvolvendo planeamentos de desenvolvemento que os cidadáns propietarios minoritarios teñen a sensación de ser expoliados. Eu creo que un dos obxectivos da anterior lei, que era a definición do medio rural, do solo rústico e tal, en a tramitación desta lei, no preámbulo da lei, o proxecto de lei que se nos pasa, non vin, desde logo, as razóns de por que se cambian ou por que non se acadaron os obxectivos que pretendía a anterior lei, que quizá, con maior conocimiento, a Xunta podería haber aportado datos de por que agora se modifican na nova lei algunos dos conceptos da anterior no solo rústico, quizá hai razóns que desconocemos, e sobre todo creo que non podemos continuar esnatizando o territorio por intereses económicos e puntuais que son pan para hoxe e fame para mañá. Non podemos seguir aprobando leixes que incrementen o número de obstáculos a sortear por las corporaciones locales, en particulares que incrementen a sensación de que facer a ordenación do territorio o plan xeral é unha pesada carga para todos e non un beneficio. Como les dicía ao principio, creo que é o momento de acordar unha lei que sexa a expresión de todos e todas, se é posible, e se non da gran maioría. O documento que se nos entregou, a meu xuicio, creemos que máis que unha nova lei é unha revisión da mesma, con 70 artigos menos, pero cunha grande parte dos 167 artigos idénticos ao anterior, e sobre todo os aspectos máis fundamentais da lei, sen grandes cambios conceptuais e a maior abundamento, falta a exposición de motivos e un análisis da lei anterior. Desde as corporaciones locales estamos a que se faga un esforzo de acadar un acordo para facer unha lei atemporal que un reglamento que a desenvolva, que con pequenas modificaciones dese regulamento poda servir para gobernar calqueira. Do estudio somero aínda do proxecto de lei, estamos en condicións de indicar que se segue considerando aos concellos menores de edad, e non como unha administración que ten competencias propias. O urbanismo, planeamento, xestión, execución e disciplina urbanística, protección e xestión do patrimonio histórico, promoción e xestión da vivienda pública, conservación e rehabilitación da edificación, son as competencias que teñen os concellos. E estamos vendo continuamente que se establecen consés, ou se intentan establecer consés sobre estas competencias dos concellos. Entendemos que dende a lei se debe regular a ordenación do territorio e os seus instrumentos, e ser menos intervencionista no planeamento. E máis, despois das múltiples intervencións previstas pola Administración Autonómica e por a lei no percorrido de elaboración do plan xeral, a cantidade de informes sectoriais emitidos neste proceso e a aprobación definitiva do planeamento deberían corresponder aos concellos e non ao concelleiro.
A lei debe regular principios xerais, termos como edificabilidade, número de viviendas, debería quedar máis para un regulamento, en todo caso, para cada plan xeral de ordenación municipal, porque non todos os concellos son o mesmo, teñen o mesmo crecimiento, e non pode ser tampouco que unha línea imaginaria de limitación de concellos pois modifique as condiciones de edificación. Non sei por qué, ten que ser en Coruña 1,5, en Culleredo 1 ou en Oleiros 1. O mellor ten que ser distinto, en algunos casos será 1,5, en outros será 0,30, pero creo que establecer esos parámetros por lei creo que non é bo e que debe ser máis o planeamento particular o que o faga. O proxecto de lei, a nosos xuicios, segue a poñer obstáculos na elaboración do planeamento, incrementando os prazos de información pública de 1 a 2 meses, que eu non digo que non sexa necesario, en concreto no plan xeral que estamos en este momento tramitando, foi de 2 meses, e a emisión de informes pasa de 1 a 3 meses mínimo. Se non se recolle na lei o silencio positivo ao remate do prazo, será papel mollado como está sendo neste momento. Hai consellerías, hai organismos públicos que tardan 12, 13 e hasta 14 meses en emitir os informes. Eu, lóxicamente, estou de acordo con o anterior interviniente, con o compañeiro Martín, de que debe haber un informe único por parte da Xunta de Galicia e un informe único por parte do Estado. Non é de recibo o que estamos a sufrir en este momento, é dicir, que hai consellerías que temos que pedir 4 e 5 informes, que hai que estar chamando continuamente a consellería para que se emita o informe, e con todo eso se tardan 12 meses en algúns informes, que é unha das razóns fundamentais no retraso na aprobación dos pais e de que haxa tan poucos aprobados dende a lei de 2002, porque desmotiva tanto as corporaciones locales como aos propios equipos redactores. É unha desmotivación porque, ademais, o planeamento xeral non está ben pagado. Hai que reconocerlo, se tardan moitos prazos e ao final pois ocurre o que ocurre. É dicir, que os plans xerais pois acaban eso no caixón, guardados, ou ben na mesa dos equipos redactores, porque todo o mundo se cansa. Da lectura da lei se desprende a case total prohibición de construción de vivenda fora dos núcleos, como a anterior, rurais históricos e común. E nos parece ben, é dicir, creemos que el tema de construción de núcleos e non ir a construcións ailladas, como ahora se pretende con unha modificación que a noso xuicio creemos que é un retraso con respecto ao anterior. Creemos que o estudio dos núcleos rurais é importante. Ademais, temos que dar máis facilidades posiblemente de construir os núcleos rurais e eliminar e cambiar o de baixar a parcela mínima de 4.000 a 2.000, como ahora se pretende. Creo que eso é un paso atrás con respecto ao que xa tiñamos conseguido anteriormente. Creo que hai que dar facilidade nos núcleos, non hai que poner parcela mínima dentro dos núcleos. Creo que a parcela que se teña se debe edificar. Si a mellor o plan xeral debe establecer parámetros de que se ocupe o 80%, o 100%, pero creo que volver atrás ahora e ademais baixar a parcela no rústico parece que é un paso atrás. Creo que neste momento, xa despois de tantos anos, todo o mundo xa tiña claro que só se podía construir en determinadas condiciones vinculados con explotaciones agrícolas ganadeiras con unas condicións claras. Creo que, ademais, eso non o deixar construir ou baixar a parcela, creo que eso non potencia as zonas rurais. Creo que as zonas rurais se potencian con outras medidas paralelas ou transversales á lei do suelo, non só a lei do suelo, sino con unha serie de medidas transversales, con axudas, por exemplo, a rehabilitación en os núcleos, en donde en moitas ocasións foron deteriorando as vivendas, non hai medidas de rehabilitación, non hai axudas, e, polo tanto, a xente en moitas ocasións deixa que a casa paterna ou a casa materna se caiga, porque ao mellor é moi caro a rehabilitación, e se mago prefere facer unha vivenda nova, e se é posible un chale que non se adecua ni siquiera a tipoloxía
desos núcleos rurais, non? Por lo tanto, creo que hai que tomar medidas transversales máis que permitir que se baixe a parcela mínima. Pensamos, ademais, que é lógico que da lei que se nos propone, o texto de lei que se nos pasa, pode haber discordancias lóxicas co texto da nova lei de racionalización e sostenibilidade do Estado. Lógico porque o anteproxecto é anterior á aprobación da lei, por lo tanto pode haber discordancias. En cuanto aos equipamentos, que antes eran competencia dos concellos e agora pois parece que non, aínda que non está moi claro, pero parece que sí. E tamén coa disposición final cuarta da lei do Estado respecto ao uso do patrimonio público do solo, que en este momento se permite non só o que di a lei do solo de Galicia, sino que ademais se permite vender ese patrimonio e pagar a deuda comercial dos concellos. Por lo tanto, creemos que aí pode haber alguna colisión. O borrador da lei, a xuicio de un importante número de alcaldes, creemos que dá, xa dixen, un paso atrás, baixando a parcela de 4.000 no rural e de 3.000 a 2.000, que dá un paso atrás tamén incrementando a 500 metros a parcela mínima dentro dos núcleos. Creemos que non, é dicir, lo debe regular cada planeamiento, e en todo caso creemos que si se quiere construir núcleos e non construir fora, pues evidentemente tenemos que ir a que non exista parcela mínima. Se suprime o solo urbanizable no delimitado, e como consecuencia os plans de sectorización, que nos parece ben, pero insuficiente se non se adoptan medidas importantes transversais para protexer o solo rústico e a potenciación do rural. Introducir na lei o principio de proporcionalidade para a redacción dos planes en función do tamaño dos concellos, xa que consideramos que son excesivos os trámites a pasar, os documentos a aportar no plan xeral para algunos concellos en donde realmente o movimento urbanístico, a construción de vivendas, a verdade é que é escaso e, polo tanto, el principio de proporcionalidade creíamos que debería se contemplar nesta nova lei. Contémplanse no proxecto outras medidas de menor calado que os concellos a día de hoxe desconocemos as razóns polas cales se modifican. Non se di nada da composición dos equipos redactores dos plans, por exemplo, que antes había, tenía que ser multidisciplinar, etc. O aumento de un informe máis municipal na fase de tramitación dos plans e a eliminación do solo rústico agropecuario forestal, que nos parece bien sempre que se protexa o solo rústico como tal. Resumindo, creemos que estamos ante unha proposición de lei mellorable. Creemos, ademais, que se debe facer en este momento con o máximo consenso posible. Dende a FEGAN, como sempre, estamos dispostos a consensuar o máximo posible a lei. Estou totalmente de acordo co Martín de que hai que corresponsabilizar aos alcaldes e creo que esa línea que vai a intentar seguir a FEGAN, e como fixemos con a lei de racionalización, a última lei que se aprobou por parte do Estado, onde fuimos quen de consensuar unos mínimos. Tamén queremos aportar a esta nova lei esa posibilidade. En definitiva, creemos que a revitalización dos núcleos rurais non se fai só dende a lei do suelo, sino que se fai con outro tipo de medidas complementarias que, además, deberían implementarse se se aproba a lei. Algunhas medidas propostas, evidentemente, creemos que non van a ter moito recorrido, que hai que modificarlas. E logo, si nos apuntamos, de logo, a que as modificacións dos planes, unha vez que están aprobados, e as modificacións puntuais, en algunos casos mínimas, pois que non se exixa a mesma tramitación, que sexamos moito máis áxiles, porque senón a verdade é que a veces non é de recibo para os concellos, a que levan moitos trámites, moitos cartos,
Por lo tanto, hai para cuestións moi claras e concretas creemos que deberíamos ser moito máis áxiles dos procedimentos que se establecen. E logo despois vou insistir que o tema da vivenda pública pois, bueno, creo que se deben establecer unos parámetros en a lei, pero tamén con certa liberdade para adecuarlas en cada planeamento en función do nivel de cada concello na construción. Creo que tampouco o acceso a la vivenda nas condicións de hoxe non é exclusivamente porque se permita que haya el 40, el 30, el 20, el 50. Eu creo que hai outra serie de cuestións que inciden fundamentalmente en la compra de esas vivendas, na construción de esas vivendas, como moitas veces son os créditos, son as axudas públicas, son o sistema bancario que neste momento temos. É dicir, hai unha serie de razóns. Eu creo que no Concello hai máis de, entre vivendas sociales, no meu Concello, entre vivienda social e vivienda pública, hai máis de 2.200 vivendas, en concreto unha atacada se fixerá 900, será no ano 89, están todas ocupadas, evidentemente, e, bueno, creo que nese momento era distinto porque había crédito por parte dos bancos e non houve problema na súa ocupación. Pero creo que sí é necesario, o que pasa que hai que dar unha volta e creo que a lei do solo por sí sola non resolve o problema. Moitas gracias e hasta aquí a miña intervención. Moitas gracias, don Julio, pola súa intervención. Ten o turno de palabra por un tempo de 8 minutos dona Ana Belén Pontón polo Grupo Parlamentar do BNG. Ten a palabra, dona Ana. Ben, moitas gracias, moi bo día de novo, darlle tamén a benvida a don Julio Sacristán e agradecerlle pois a súa colaboración con esta comisión. Eu empezarei por decir que nun diagnóstico global que vostede facía, non, que é sobre o fracaso da lei do solo, coincidimos, non? Outra cousa é logo parcelar e ver se na análise que cada quen fai para chegar a esa conclusión podemos coincidir en todo en todos e cada un dos puntos, pero parece, a vista dos resultados, parece evidente que a legislación sobre ordenación do territorio, non, e sobre a lei do solo, pois no noso país fracasou estrepitosamente e desde o noso punto de vista, a marxe de outras consideracións, está claro que hai unha inadaptación á realidade galega. A min decíame hai poucos días un concelleiro, decía, o mellor esa lei era magnífica para Andalucía, mas no caso de Galiza provoca auténticas aberracións, e mesmo pois falaba de como nunha zona urbana unha vivenda de tipoloxía tradicional, non, pois que viu como se iban construindo grandes edificios, non, ao seu lado, pois topábase co paradoxo de que non podía manter esa vivenda porque coa interpretación que se facía da legislación tiña que cumplir, non, coas digamos, coas liñas, non, e coas alturas que estaban establecidas e, por lo tanto, se a quería reformar tiña que tirar e construir un edificio grande, non? Pois non deixa de ser unha contradición mesmo con algún dos principios que en teoría se contiñan nesa lei. Podemos nós tamén estar de acordo con valoracións globais, non, de que en certos ámbitos sería bo ter leis que perduraran no tempo, non, e que lle deran estabilidade, mas claro, para iso precisaríase pois que as leis foran neutras, e o problema é que as leis casi nunca son neutras e teñen obxectivos políticos detrás, senón, pois claro, legislaría pois non sei se Deus ou unha especie de tecnocracia que logo na práctica sabemos que tamén é ideoloxía, non? Por lo tanto, nos entendemos que as leis responden a principios e valoracións de tipo ideolóxico e que neste momento o problema real que temos é un punto de partida e é que nesta comisión xa non estamos a debater sobre cales serían, non, pois aquelas cuestións que a nos parece que deberían de incorporarse nun texto novo totalmente, é dicir, que rompera coa arquitectura pois das legislacións que houve até agora que fracasaron, sino que na práctica as decisións que adopta o Partido Popular pois nos abocan a ter que estar debatendo sobre un anteproxecto que para nos non é válido, porque como moi ben decía vostede, pois non é tanto unha lei nova, sino como empeorar o que xa hai.
porque na práctica ese sería o resumo da legislación que xa temos e que desde o noso punto de vista, bueno, pois esta lei é unha reforma máis encuberta de nova lei e que empeora, non, digamos, no global a lei que xa tiñamos hasta este momento, non? Por lo tanto, para nós este non é un punto de partida válido. Non sei se o conselleiro e o Grupo Popular pois ten vontade de retirar ese anteproxecto e realmente vir aquí a un debate aberto onde se poda pois sentar as bases dunha nova lei que teña ese carácter, non, ou ese criterio de pois que perdure no tempo, non, que abandonemos estos vaivéns legislativos, que é certo que nos últimos anos pois creo que houve 7 ou 8 modificacións da legislación e mesmo algúns planeamentos aprobados que se teñen que volver a adaptar, é dicir, que hai unha situación ben caótica provocada pois no noso país, non? Vostede decía que o problema tamén incidía agora, non? Na cuestión do problema de acceso á vivenda, que, como xa dixemos con anterioridade, son moitos os factores que inciden pois na problemática do acceso á vivenda. Mas nós o que vemos é que esta lei o que fai é incidir nos problemas que levan a que a vivenda se teña convertido nun artículo de luxo inalcanzável para unha grande maioría, pois neste caso, de galegos e galegas. E pois para correxir esos problemas é importante, sobre todo nos ámbitos urbanos, non, e periurbanos, que exista unha garantía de que vai haber lugares onde se pode dotar de vivenda de promoción pública, ou ben convertimos vivenda que era privada e lle rebaixamos o prezo, ou ben actuamos pois tamén desde o ámbito urbanístico, porque ainda que hai outros problemas, non, que se nos escapan un pouco nesta comisión, tamén é certo que se nun concello non existen dotacións onde existe unha previsión para poder construir vivenda de promoción pública, falla a base, e se falla a base, pois efectivamente temos un problema. Por lo tanto, para nós que se reduzan os mínimos, pois non nos parece un avance, sino que nos parece un retroceso importante, máximo no contexto no que estamos. Tamén nos gustaría que vostede nos dera a súa opinión sobre algunha cuestión como a reducción da participación pública nas plusvalías, que aparece tamén recollido neste anteproxecto, e ao mesmo tempo tamén se vostede considera que esta lei amplía ou reduce o papel dos propios concellos no ámbito urbanístico, non? Vemos como había competencias que tiñan os concellos, non, na protección de determinados espazos que agora pois pasan prácticamente a desaparecer, non? Ou mesmo como en algúns ámbitos a propia Xunta de Galiza pois pode asumir mesmo a planificación urbanística dunha parte moi importante do noso territorio, aproximadamente máis do 60% dos concellos. Non sei a vostede que opinión lle merece isto. E logo unha última cuestión que ten a ver cun aspecto que é relevante, que é a participación pública e a participación da sociedade en todo o proceso de planificación urbanística. Non sei se a vostede lle parece suficiente o que hai, se deberían de establecer outro tipo de mecanismos que realmente garantiran non só a información, sino tamén a participación, pois neste caso, nun ámbito municipal na definición, non, e no establecemento pois dunha planificación urbanística. E como sei que o resto de compañeros desta comisión van a facerlle máis preguntas e iso ten 15 minutos, pois deixo aquí as cuestións. Moitas gracias, dona Ana Belén. Por un tempo tamén de 8 minutos ten vostede a palabra, don Antón Sánchez. Bos días, señor Sacristán. Bos días. Xa nos vimos na cafetería, pero hai que cumprir os formalismos. Ben, eu antes de nada, como xa levamos, creo que esta é a terceira sesión, quero falar deso da apelación ao consenso, non? E da altura de miras, que sobre todo o Partido Popular apela. Nós evidentemente vimos aquí a expoñer a nosa posición con argumentos dispostos como a calquera a ese consenso, pero consenso non valeiro, non? Nin adhesións inquebrantables, porque para nós o problema da ordenación do territorio e a realidade que vivimos non é cuestión dunha deficiencia na aplicación das técnicas, nun fallo, é a implantación de un modelo que non é ideolóxicamente neutro e que non vende fai 2 días.
e que ven incluso do franquismo. Os datos no Estado español, por exemplo, de vivendas en propiedade dos cidadáns con respecto a Europa, ou a situación do solo rústico en Galicia con respecto á situación do solo rústico na Bretaña francesa, non é consecuencia de que teñamos malos técnicos e bons técnicos na Bretaña francesa, sino é un diseño dun modelo. Falaba antes das contradicións, pois evidentemente contradicións cando era a burbulla inmobiliaria, cando se estaba inflando, podía haber un obxectivo dun goberno que sexa baixar o precio da vivenda naquele momento. O goberno popular e o goberno socialista despois tampouco fixo nada por desinflala, non optaron por baixar o precio da vivenda. Por que? Porque había outros intereses de que o precio da vivenda seguira subindo. Eso son contradicións. Eso ideolóxicamente non é neutro, non é cuestión de unha decisión técnica, non? Por tanto, fala aquí o Partido Popular sempre de que, bueno, isto é un borrador, quitándolle importancia un borrador, e fala da exposición de motivos como si o que non é esa exposición de motivos sexa unha cuestión menor de formalismo. Non, é que é fundamental a exposición de motivos. Eu prefiero que estuvera aquí a exposición de motivos, porque se nos poñemos de acordo no fundamental, xa faremos o articulado. E parece que se lle quita importancia que non hai esa exposición de motivos nun borrador, cando na exposición de motivos deberían de estar definidos os obxectivos e os criterios a seguir. Iso é fundamental. Despois xa veremos como se implementa técnicamente eso. Xa empezou. Falaba vostede, fixo fincapé algo no que nós estamos de acordo, que é frenar a destrucción do territorio. Frenar a destrucción do territorio. Ben, na exposición de motivos debería de haber un dos obxectivos desta lei é frenar a destrucción do territorio e rehabilitar o patrimonio construído ou non. Claro, se estamos de acordo nisso, xa veremos como trasladamos. Esta lei, polo articulado, non frena a posibilidade desta destrucción. Ao contrario, aínda abre novas vías, como vostede moi ben dixo. Falou de parcelacións, de segregacións en rústico, vai haber a posibilidade de clasificar como urbanizable solo rústico, vai haber posibilidade de reclasificar tamén solo rústico, e vai haber posibilidade de reclasificar solos de concentración parcelaria, etc. E vai haber posibilidades de que, evidentemente, as plusvalías públicas vayan para máis privadas, por eso. A legislación, o borrador, permite todo isto que estou a dicir. Se vai poder clasificar solo rústico, que é fundamental protexelo. Falaban de consenso e da duración. En Francia, desde o ano 61, hai unha lei de ordenación territorial. Ben, eu non levo 22 anos no urbanismo, pero eu, unhas vacacións que fun a Escocia, estaban debatindo no Parlamento liberar un pouco máis de solo para construir. Era unha decisión que se tomaba no Parlamento. Ben, pois, eso evidentemente é política. Ben, solo rústico, evidentemente se desprotexe, non hai ninguna ocasión para eso. Tamén quería saber que opina vostede de que se elimine calquer tipo de participación dos concellos no solo rústico. Os concellos, no artigo 55, prohíbese que os concellos tomen determinacións de solo rústico. Nos parece gravísimo que un concello, por exemplo, teña unha pirotécnica e non poida poñer ninguna condición especial en base ao modelo que ese concello ten de planeamento. Despois, sei que vostede leva moitos anos de alcalde. Eu non sei se é o caso, pero eu sempre que falo con xente que leva moito tempo, cando falamos de participación cidadana, parece que vamos xa na inercia do que levamos feito nestes últimos anos. Non sei se é o seu caso. E parece que o que nos plantexamos e que non se recolle na lei da participación cidadana desde o principio, aí veñen estes utópicos, isto non é estar na realidade e tal. Nos sabemos que hai lugares onde se fai. Falaba Barcelona, Vitoria, hai un consello de planeamento urbanístico onde participa a sociedade civil dende o principio, dende a formulación. Barcelona, Vitoria e toda Europa. Para nós é fundamental a participación e a transparencia. Claro, antes no comparecente anterior falaba de que non se prohíbe. Non, é que a lei está para establecer uns mínimos. Entón, tamén hai que establecer uns mínimos de participación se queremos avanzar. Non se prohíbe. Ben, nós tamén queremos que a eliminación dos mínimos dos estándares tamén é negativo.
igualmente que a eliminación da vivenda de protección sin outro tipo de medidas a maiores, non? E entón, para un concello como o seu, por exemplo, fundamental, se en Culleredo vostede non pode facer determinación sobre o solo rústico, que é o que lle parece, que opina de que na definición de núcleo rural, que eu estou de acordo na potenciación e incluso densificación dos núcleos rurais, que todos estes núcleos que se chaman núcleo común, que a maior parte deles foron construídos de xeito ilegal, se permita a demolición de vivendas tradicionais, por exemplo, se permita a construción do 200% do que está construído neses núcleos e non nos tradicionais. Tamén me gustaría escoitar a súa opinión e pois creo que pouco máis, non? Xa para rematar na cuestión do modelo, que se decía antes que o solo urbanizable non é fundamental, que opina vostede da posibilidade da retención do solo urbanizable, non? Que non se lle poñan plazos para a execución deses solos, que a pesar de que se dixera antes de que non era importante, para nós é fundamental no modelo actual. Moitas gracias. Moitas gracias, Antón. Por un turno tamén de 8 minutos ten a palabra o señor Sánchez Bugallo do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia. Ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Tamén saludo e doy a benvida novamente a don Julio Sacristán de Diego, e que tamén tuve ocasión de saludarlo xa con anterioridade. Vou intentar non repetir algunhas das preguntas e das consideracións que fixen na intervención anterior, de introducir algún elemento novo, e de que habrá cousas que teño que insistir porque realmente acuden vostedes tres como representantes da FEGAN e, por lo tanto, tamén nos gustaría conocer ante determinados temas se a FEGAN ten unha posición homoxénea ou se hai particularidades, visións distintas dese tema. Representa ademais vostede o conxunto dos concellos intermedios e o seu está considerado un concello intermedio, un concello de algo máis de 30.000 habitantes con unha superficie, bueno, depende, en China todos seríamos pequenos, aquí todos nos podemos considerar grandes. O seu concello, se queira ver o grande, o pequeno, o mediano, pero aquí aparece por os medianos, é un concello próximo a considerada unha gran ciudad, que sería a Coruña, colindante con ela, é un concello beneficiado, e eu creo que é beneficiado polo crecimento desa propia ciudad, que en boa medida se materializou no seu concello. E un concello con unha elevada densidade de población que ronda os 500 habitantes por kilómetro cuadrado, por lo tanto ten unha densidade urbana moi potente e probablemente un número de explotacións agrícolas, gandeiras ou forestales seguramente moi limitado, moi escaso. Non obstante, como tamén certamente participan algo de eso, pois tamén tratarei de introducir algún tema que de cais non sea máis útil para a próxima intervención. Hai algo que estando vostede aquí teño que incidir, que na intervención inicial falaba de por que só hai 72 concellos con planeamento adaptado, e teño que incidir porque hai outro concello intermedio que é a Ribeira, que leva recientemente como 6 ou 7 anos facendo o novo plan xeral, subvencionado pola Xunta de Galicia, presidida por un ilustre alcalde que foi diputado deste Parlamento, e que recientemente adoptou un acordo que pudera parecer sorprendente, que suspender a tramitación do novo plan xeral e guardalo nun caixón. E ademais adoptou un acordo plenario. É dicir, e justamente o fai porque a conclusión a que chega é que a actual lei introduce unhas hipotecas e unhas restriccións moito maiores que as que ten, e chega a conclusión de decir, pois o guardamos e vamos a esperar a ver se a través dunha modificación legislativa millora o ambiente e podemos seguir con a tramitación. Pero me sorprendeu que é o único caso que conozco que adopta o acordo formal e con un informe do equipo redactor
que é o propio equipo redactor que lle suxire que adoten esa medida. Eu creo que de alguma maneira define ben parte do escenario que estamos a vivir con relación a esta materia. Di vostede, e di ben, e tamén teño que decir que por parte de casi todos os grupos se suscitou este tema nesta comisión, que falta un balance, falta un diagnóstico dos problemas que queremos resolver, falta a memoria da lei. Nós o temos pedido, esperemos que se nos facilite os grupos esa documentación, porque efectivamente é moi difícil saber se a resposta é correcta cando non sabemos cal é a pregunta. É un tema complicado, ten as súas complicacións. Di vostede, e é un tema que debe ser obxecto, por lo menos da reflexión, que a lei debera limitarse a falar do modelo territorial e a regular a propia aplicación legal e non entrar en determinados temas que debera ser definido como competencia municipal e, por tanto, debe ser deixado ao arbitrio dos municipios. Fala tamén da simplificación na mesma dirección do procedimento legal e depois entra en dous temas que a mí me parece importante salientar. Un é o tema do suelo rústico e manifesta a súa oposición a que a parcela mínima se reduzca de 4.000 a 2.000 metros. Nós como grupo ímos a suscribir esa posición, pero facemos unha reflexión que seguramente o día que aparezcan aquí as organizacións agrarias falaremos dese tema, e non sei se no seu concello eso é un tema importante ou non, pero hai algo que sí é importante. Vimos falando neste Parlamento do problema da cuota láctea, do problema da produción de leite, do problema que teñen os nosos agrogandeiros, que en gran medida as explotacións gandeiras de Galicia se sosteñen na compra de piensos de produción allea e, por tanto, se ven afectados gravemente pola subida de precio desos piensos. E unha das razóns é que, se miramos a densidade de ganado vacún por hectárea en Galicia, é tremenda. Aquí temos explotacións agrarias ou agrogandeiras de 20 vacas por hectárea. Evidentemente, unha hectárea non pode alimentar a 20 cabezas de vacún. Por lo tanto, esa explotación está condenada a comprar o pienso. E hai hoxe unha necesidade que nos están plantexando e que falaremos o día que veñan as organizacións agrarias e probablemente cando comparezca o alcalde seguinte, que nos están dicindo é necesario facilitar que estas explotacións poden adquirir terreno ou en propiedade, ou mediante cesión, ou arriendo, ou préstamo, ou o que seña, pero necesitan ter unha propiedade agraria que lles permita facer viable a explotación, se non están completamente condenados. E en ese sentido, de alguma maneira, nos parece que choca, ou por menos é unha reflexión que hai que facer, con que desaparezca a consideración de suelo de protección agropecuaria, que o abre a outras iniciativas e que pode supoñer un encarecimento dese terreno e unha dificultade. É un tema que entendemos nós que debe ser motivo de reflexión e non sei cal é a súa opinión ao respecto. Falou vostede e introduce de novo o tema da reflexión sobre a vivenda protegida. Nós tamén compartimos que esa reflexión hai que abrirla, pero nós creemos que hai que abrirla apostando pola vivenda protegida. Ora, é evidente que a aposta pola vivenda protegida non pode ser un apoio teórico, nós queremos vivenda protegida, non. Non hai vivenda protegida se non hai créditos, e non hai vivenda protegida se non hai axudas, porque a vivenda protegida nunca pode ser máis cara que a vivenda libre e, sobre todo, nunca vai ser gratis. Por lo tanto, é necesario unha intervención pública e, se non, efectivamente, son brindis ao sol e, ademais, son hipotecas sobre o planeamento. E, ademais, nós como grupo somos partidarios de que se actúe con criterio. E con criterio quere dizer que, ao mellor, nunha urbanización de chales é un disparate reservar o 40% de edificación para vivenda protegida, porque, oiga, que vamos a facer? O chale de 350 metros é ao lado o chabolín de 90 metros que queda ali pegado. E ten sentido levar a población que consume vivendas de protección oficial a zonas lonxe do tecido urbano para que logo nos reclamen autobuses, colexio público e demais. Parece razonable que a vivenda protegida se concentre no ámbito urbano
e se actúe, digamos, con un criterio diferente donde se anoxe dese ámbito urbano. Bueno, pola miña parte hai un último tema no que seguramente vostede o pondrei en unha situación un pouco máis difícil, pero que me parece que se debe expresar aquí. Hai un certo dumping do que vimos falando entre ciudades e concellos limítrofes, sobre todo con ámbitos urbanos. Falaba o comparecente anterior de que as ciudades casi todas teñen un plan adaptado á nova lei. Non é tan certo. Digamos que hai 3,95, 3 que se o teñen, o 95% en Lugo e 3 que non o teñen. Unha que está coa lei do 85, outra sin ninguna lei e outra coa lei do 97. Por tanto, hai un escenario que é así, pero no resto dos concellos o escenario era moito peor. E, polo tanto, iso fai referencia a algo que tamén dixo a miña colega do bloque. Deben desaparecer, e vostede partidario de que desaparezan as cesións obligatorias para sistemas xerales, a lo menos un mínimo, e que, por lo tanto, quede liberalizado, que cada un poña o que estime oportuno, ou opina que ese mínimo debe garantirse e debe existir sin perjuicio co que quede para ir máis algo. Vale, moitas gracias, presidente. Gracias, señor Bugallo. Por o Grupo Parlamentar do Partido Popular ten a palabra don Román Rodríguez. Ten vostede a palabra. Moitas gracias outra vez, señor Presidente, señorías. Benvido tamén, señor San Cristán, a esta comisión. E creo que nos alegramos pois, que a FEGAN, neste caso representada por vostede, pois, comparta pois, o espírito do traballo que estamos a facer aquí, non? Creo que vostede e o anterior comparecente pois coinciden, e creo que coincidimos gran parte das formacións políticas que aquí estamos representadas, en que é necesario sacar adiante unha lei pois, que facilite a xestión aos concellos. Eso é fundamental. De nada vale unha lei moi bonita ou moi boa técnica ou académicamente ou xurídicamente se non facilita a xestión ao día seguinte. Unha lei que posibilite pois, a elaboración do planeamento é que, en certa medida, dé unha continuidade. É dicir, para evitar pois, ese mareo constante cos que temos responsabilidade no ámbito da xestión municipal, pois nos vemos sometido durante pois, moitos anos. É dicir, as dúas últimas décadas si fomos capaces de ir millorando o marco xurídico, pero iso supuxo pois, un constante mareo para as administracións locales que a veces non sabían moi ben que norma aplicar ou que había certas contradiccións entre planeamentos sectoriales, planeamentos xerais, normas autonómicas e incluso normas estatales. Non? Creo que, nese sentido, o que se está plantexando de sacar adiante unha lei consensuada, unha lei, vostede dixo, creo que ben, onde todos ceramos un pouco, que teña unha visión de largo prazo, pois creo que é moi positivo que sexamos capaces de aproveitar o que está funcionando ben, e de mellorar o que funciona mal, creo que é moi importante para a xestión, para a tramitación, para o impulso da planificación urbanística. Nese sentido, creo que é un síntoma de que a FEGAN pois, é corresponsable pois, deste proxecto. Non? Hai cuestións que a mí tamén me gustaría aclarar, é dicir, nesta comisión, o estamos repetindo en varias ocasións, a súa finalidade básica é favorecer a participación da sociedade civil e de todos aqueles axentes que interveñen no proceso urbanístico, concellos, sindicatos agrarios, asociacións de todo tipo, profesionales. Non estamos ante un texto articulado, nin ante un anteproxecto, por iso sempre falo co señor Antón de que non ten memoria e que non a pode ter. Non é este o momento, digamos, procesal para tera ou certas cuestións. E creo que este texto, que é un texto de punto de partida, o comparecente pode falar dele ou pode falar do que el entenda, con total liberdade, é un texto que, sin dúbida, pois é millorable, sin dúbida é millorable, por eso estamos aquí, senón non estaríamos. Hai que ter en conta que o Goberno podería aprobar de xeito unilateral unha lei, é dicir, ten a maioría parlamentaria suficiente para facelo. Sin embargo, está abrindo a participación a que todas aqueles xentes, institucións, etc., que teñen algo que dicir en esta materia, o poden dicir, entre todos, podamos aprender uns dos outros e podamos, de algún xeito, ter diferentes visións sobre un mesmo tema. Aprobado de xeito unilateral sería un erro, non iría a ningún sitio, e por eso se está buscando que os diferentes comparecentes poidan aportar cuestións. E creo que en eso a súa presenza é interesante,
no sentido de que hai dúas reflexións que me foron xurdindo ao fío de escoitar a vostede, que teñen que ver moito co plantexamento que se está facendo deste borrador, deste texto. O primeiro é que vostede o dixo, tamén o dixo o señor Bugallo, moitas veces os concellos, ante novas legislacións urbanísticas, prevén ou entenden que poden ser máis restrictivas por seus cidadáns, e iso leva a que haya unha menor acción municipal no ámbito da planificación. Pero claro, se son máis restrictivas no mundo local, entendemos ou se entende que non se debe impulsar porque pode generar unha reacción contraria dos cidadáns. Pero, sin embargo, si a facemos menos restrictiva, con unhas intensidades de ocupación máis grandes, con unhas densidades de vivendas máis elevadas, etc., pois estamos, digamos, generando un debate tamén moi perverso, non? Se diría inmediatamente que estamos favorecendo a construción, que estamos especulando, que estamos favorecendo o consumo no territorio. É un equilibrio complexo, un equilibrio tremendamente complexo. E certamente é un equilibrio tremendamente complexo porque vostede é concello dunha área metropolitana, dun concello que nos últimos anos medrou moito por a súa posición xeográfica en torno a unha gran cidade. E claro, vostede falou do medio rural. Eu sou un concelleiro dun concello moito máis rural que o seu. O rural de Culleredo non ten nada que ver co rural de Ladín, e xa non digamos co rural dun concello interior de Ourense ou de Lugo. Non teñen nada que ver. E claro, onde me leva a miña reflexión? Me leva ao seguinte. Unha legislación, obviamente, ten que ter unha cobertura xeral para o conxunto do territorio. E todos os concellos, os 314 concellos que somos, temos que estar debaixo dese paraguas, non? Pero tamén, e é unha cuestión que creo que é interesante da lei, o que plantexa é que o planeamento municipal teña a capacidade para trasladar á planificación urbanística as singularidades do seu termo municipal. E digo isto por o seguinte. Vostede cuestionou, por exemplo, a reducción dos 4.000 a 2.000 metros. E non é para nada polemizar con vostede, non o tome así, por favor. Claro, 2.000 metros no meu concello son catos cerrados, é unha finca pequena. Pero imagínese nunha área metropolitana ou incluso imagínese no Salnés, imagínese no Ribeiro, onde a estrutura parcelaria é tremendamente minifundista. Se eu quero, imagínese un xoven ou unha persona que quere ter un invernadeiro ou unha plantación hortifrutícola, non unha explotación gandeira, que obviamente non ten a base territorial necesaria, pero a mí unha explotación de carácter ecolóxico, de carácter que aposte por a calidad, claro, a mellor non conseguir unha parcela de 4.000 metros en esos entornos territoriales, en esas comarcas, é moi difícil, porque non as hai. É dicir, eu coñezco relativamente ben un ribeiro, e parcelas de máis de 4.000 metros en zona agraria productiva se contan col dedo dunha man. Hai moi pouquiñas, co cual quizás aí o Parlamento debería ter máis liberdade para, en función da estrutura parcelaria e da singularidade do seu termo municipal, poder plantexar estas medidas. E iso quizás sería unha cuestión que se podía reflexionar. Tamén o sempre discuto co señor Antón, é dicir, discutimos formalmente, o solo rústico urbanizable, non se pode pasar ao urbano, pero urbanizable só pode pasar aquel que este ben sellada a trama ou a malla urbana. E é certo que hai moito solo urbanizable en Galicia, pero o que non podemos é ter non podemos restringir e non ter solo urbanizable. Por qué? Porque eso suporía un encarecimento brutal do solo urbano disponible. Porque se non somos capaces de transformar o solo que ten vocación de ser urbano, que está vencellado literalmente de xeito directo á trama ou á malla urbana, o que significa é que a ter imposibilidade de facer novos desarrollos, o solo existente se incrementaría de precio, o cual teria unha repercusión moi alta no precio da vivenda, e iso evidentemente un planeamento debe intentar corrixilo. Pero, vostede, como xa dixen antes, cando co anterior comparecente, é dun concello dunha área metropolitana onde hai prácticamente unha continuidade física. Xa non digo funcionar, que funcionar é evidente, non? É dicir, eu a veces digo que Ames non existe, que existe Santiago en Ames, non me entenda mal, Culleredo, entre comillas, pois existe Coruña en Culleredo, ou non me entenda mal, que eu dixenlles un día ao alcalde de Nadón e casi me pega, o anterior que había, ao señor Gato, que era moi impulsivo, non? Pero é obvio que son dinámicas que están moi vencelladas e que, aparte da continuidade física, económica, etc., hai, digamos, un vencellamiento moi forte, non?
E aí a min, a segunda reflexión que se me plantexa é como se podía plantexar, é dicir, evidentemente o Concello Maior, Coruña, que é un concello que ten un niveles técnicos moi importantes, ten capacidade económica, de xestión, etc. Como se pode, de algún xeito, nas áreas metropolitanas favorecer que haya un maior vencellamento entre os planeamentos urbanísticos para que non sucedan os efectos perversos que moitas veces o señor Bugallo seguro que o sufreu aquí en Santiago de Compostela, igual que o señor Estévez no seu momento, e que xeraron, digamos, desarrollo na periferia próxima da cidade que obviamente que a nosa visión actual nos parecen que non son o desexable nin o que se debe facer. Pero en todo caso tamén é certo, e volvo a que estaba falando anteriormente, na seguinte sesión imos ter os sindicatos agrarios, imos ter ao mundo rural, non? E, sin duda, e seguro que nos plantexan unhas cuestións diferentes ás que vostede plantexa ou as que podría plantexar outro comparecente diferente, non? E o problema que nos topamos ou que nos toparemos é como ser capaces, e aí está o equilibrio complexo que ten que ter unha legislación tan trascendental como esta, o equilibrio complexo de acertar cunha legislación e cun marco xurídico, cun paraguas en que digamos, o mundo rural, o mundo urbano, o mundo metropolitano, os concellos grandes, os pequenos, os medianos, teñan a capacidade para poder sentirse cómodo e, sobre todo, para diseñar o modelo de territorio que queren para o seu concello e xestionar. Porque de nada vale planificar moi ben se non somos capaces de xestionar. E, por eso, tamén, digamos, como última reflexión pregunta, é se vostede entende que o mundo local, os concellos, deben ter maior liberdade desde o punto de vista técnico-xurídico para poder elaborar os planeamentos urbanísticos que mellor respondan ao seu término municipal. Nada máis e reitero o noso agradecemento. Moitas gracias, don Román. Ten vostede a palabra, don Xulio, para dar resposta. Seguro que me acertará todas as aclaracións que lle pediron. Sí, moitas gracias por as súas preguntas e por volverme a permitir que me exprese posiblemente sobre algunos aspectos que no quedaron suficientemente claros. Vamos a ver, nosotros o que opinamos desde Afegán, eu son un municipalista convencido, é dicir, que levo toda a miña vida a miña participación en política só é municipal, non quixen estar en outras cuestións, son enamorado da política municipal, eu defendo a autonomía municipal e, polo tanto, creo que hemos perdido esa autonomía municipal desde unos años para acá. Creo que os concellos teñen que recuperarla. Creo que as administracións teñen que confiar máis nos concellos. Somos unha administración igual que calquera outra e non podemos estar permanentemente loitando por defender a nosa autonomía e, polo tanto, tanto en os planeamentos creo que temos que tener moita máis liberdade para, efectivamente, facer o planeamento máis axeitado a cada concello dentro dos parámetros xerais de ordenación do territorio que plantee a comunidade autónoma. Precisamente, creo que todas as leixes foron sempre en contra dese plantexamento, é dicir, foron a establecer un corsé sobre aquelas competencias municipais. Eu creo, por exemplo, se aproveito para contestar a outra pregunta, no sentido de que eu non entendo que a comunidade autónoma conselleiro poda dar a licencia en suelo de núcleo, suelo rústico, é dicir, me parece que todas as licencias as ten que dar o Concello. É dicir, en principio, será todas as licencias, para eso xa pasamos os trámites cuantiosos da aprobación do planeamento. E que se poñan as pegas que se queiran en ese trámite, pero despois de que aprobamos o planeamento, o Concello é o que debe dar a licencia. Que é o que pasa na coordinación entre os planeamentos e nos concellos limítrofes? Pois eu a verdade é que sempre intentei, e inclusive a última vez que se aprobou o Plan da Coruña, intentei coordinar as actuacións, porque evidentemente me parecía bochornoso que o Concello de Culleredo plantexara no límite coa Coruña vivenda unifamiliar e o Concello da Coruña planteara vivendas de baixo e sete. Eu creo que hai casos como na Zapateira, a última urbanización que se fixo por parte da cidade, donde en pleno campo aparece unha urbanización que condiciona evidentemente o suelo rústico do Concello de Culleredo.
que evidentemente creemos que non era o sitio de crecimento da cidade, plantea problemas que, lóxicamente, en o momento que estamos a redactar ahora o planeamento, pois condiciona moito a vocación do suelo contiguo de Culleredo. No, entre outras cosas porque a lei dice que se pode considerar como suelo urbanizable o que contigua suelo urbano, que xa é suelo urbano ahora precisamente polo proceso de urbanización e aprobación do plan parcial que correspondía en aquel momento. Eu, sinceramente, despois da experiencia como alcalde, eu habría dúas urbanizacións, por exemplo, no meu concello, que non as faría. Primeiro porque, son pan para hoxe e fame para mañán. É dicir, en ese momento nos veu ben, efectivamente, porque ingresamos unha serie de cartos por las licencias, pero no futuro o que nos está costando moitísimo o seu mantemento, porque están desvinculados dos núcleos de población, moi lonxanos, e só mandar o barrendeiro ou limpar as arquetas, ou limpar o saneamento, ou cortar o césped, pois é que casi empregamos 3 horas no desplazamento de ida e volta. Eu creo que a miña recomendación é precisamente a todos os alcaldes é que na medida posible non fagan eso. Xa a lei anterior, vixente, xa permite que os urbanizables sexa o que está máis próximo aos núcleos e que esté vinculado aos núcleos, e parece que eso debía ser sempre, debería haber sido así, non foi, e polo tanto temos esas cosas que vamos todos cando vamos polas estradas e vamos vindo algunhas urbanizaciones xurdidas no medio do campo e con unha tipoloxía de vivendas. Por que esa tipoloxía? Porque, lógicamente, non era rendible el facer os servicios para poder facer esa promoción si non era con ese tipo de vivenda. E, polo tanto, eu creo que neso hai que... E logo, ademais, por eso son tan partidario eu creo que o problema do abandono das persoas da zona rural e o abandono do sector agrario, etc. Non creo que este tanto en que se poda facer unha vivenda en 4.000, en 8.000 ou en 500. Eu creo que ese non é o tema. O problema do campo e do rural non nos resolve a lei do suelo. Pode axudar a resolverlo, pero ten que haber outras medidas complementarias que senón estamos en a situación que nos atopamos, porque esta medida xa hubo, e a miña experiencia e o que vexo por aí é malísima, é dicir, de cando se permitía construir as vivendas en parcelas de 2.000 metros que en teoría tamén estaban vinculadas a explotaciones agrícolas, pero que na práctica todos sabíamos o que se fixo. Esa é unha mala experiencia que teño. Creo que iso é malo para o territorio, é malo para os concellos porque non somos capaces de dar os servicios a esas vivendas e, polo tanto, eu son máis partidario eu creo que coa cantidade de núcleos de población é moi difícil en la LIN que non haxa un núcleo rural tradicional ou perto desas terras de laboura e que non se permita el facer unha vivenda, pois eso sin parcela mínima, ou rehabilitando antigua, ou que tenga axudas a rehabilitación, ou calquer tipo de eso. Eu non creo, sinceramente, non creo que o problema do campo veña por aí. Mais ben, contrario. Eu son partidario, lóxicamente, de que se marquen unha serie de directrices en vivenda pública. É dicir, que non son partidarios que se ponga cosas que diga o 40, o 30 o 20. É dicir, se debe construir vivenda pública en todos os concellos, solo naqueles concellos que sexan dunha determinada población ou que teñan un determinado crecimento, etc. Aí sí, pero logo despois o porcentaxe eu creo que non é tanto da lei como do propio planeamento. É dicir, se ao mellor en unha lei ponemos que un concello de 5.000 habitantes ten que facer 10 vivendas de promoción pública, si construir 200, eu creo que iso é malo, é dicir, porque ao mellor o propio planeamento dese concello fai a inversa, é dicir, invirte máis en facer vivenda de promoción pública que en tal, porque tamén é unha decisión do goberno municipal, senón para que estamos. É dicir, se xa o temos condicionado por lei, onde se ve a diferencia dos que apostamos pola vivenda pública e dos que non? Igual que o patrimonio público de suelo, é dicir, hai que dar tamén posibilidades, é dicir, non é só desde a lei cortar. Eu, por exemplo, en lugar de especular con un solar,
que me daban 6 millóns de euros ao Concello, pois sacamos para facer vivenda de aluguer para xente xoven. É dicir, hombre, a verdade é que logo, se le quere dar unha certa calidade á vivenda e tal, pois non resultou tan barato os alugueres como nos preveíamos, a pesar de que perdimos prácticamente 3 millóns de euros en esa operación. Bueno, perdimos, deixamos de ganar, ¿no? Pero bueno, as vivendas están ocupadas, as vivendas están alugadas para xente xoven, e aí está. Pero que eu creo que esas cosas debe regular máis o plan xeral, que ademais deben ser máis de plan xeral que de principios filosóficos da ATA. Principio filosófico, construcción de vivenda pública. Porcentaxes, pois depende. En a maior en algunos ten que ser o 60 porque non ten nada, en outros ten que ser o 10. Temos concellos que han crecido moito no entorno da cidade da Coruña, e sin embargo non hai vivenda de promoción pública. E todos a veces supoñemos como exemplo. É dicir, que hai cosas que dependen. Eu son partidario, e logo despois creo que hai outras medidas para que esas vivendas se podan construir, as axudas aos concellos, etcétera, etcétera, que tamén creo, ou as particulares, pero que tamén creo que a veces pues falta eso. Bueno, sí, creo que a FEGAN vamos a intentar chegar a un acordo e facer un plantexamento respecto ás necesidades que nos pensamos que é necesario que se poñan en la lei para facilitar o planeamento dos concellos. De verdade, eu creo que, polo que falo cos alcaldes, levo moitos anos, non hai, en xeral, a maior parte dos alcaldes non son partidarios non facer planeamento. É dicir, queremos facer o planeamento, pero a verdade é que a cantidade de obstáculos que se poñen, de verdade que desmoralizan. Eu levo dende o ano 1977 intentando aprobar o Plan Xeral de Ordenación Urbana. Eu teño que pedir exactamente 58 informes. 58 informes leva o Plan Xeral de Culleredo. Informes sectoriales. E non somos capaces, porque nos topamos con a aviación civil, por exemplo, por tema do aeroporto. É dicir, donde temos que pedir permiso, agora, en o 97% do territorio está para plantar manzanos, para plantar millo, porque non pode haber nada que atraiga páxaros para o aeroporto. É dicir, hombre, eu xa lle dixen que dentro de pouco nos iban a mandar secar a ría, porque tamén viñan as aves a beber e, polo tanto, era un peligro para a navegación aérea. O sea, hasta ese extremo, non? Pero, bueno, dende o ano 77. E, claro, como cambiaron tanto as leixes, pois, o que facía no ano 78, pois, xa non valía para 2 anos despois. E esas situaciones son as que non poden perpetuarse. Por eso falábamos, por favor, reduzcamos, y eso no quiere decir que se reduzca la participación, es decir, de los ciudadanos. Yo creo que a participación de ciudadanos hai que facerla antes de hacer quizá o avance do plan. Es decir, as líneas señales hai que compartir a corrupción antes de eso, porque logo despois a experiencia nos leva a que no período de información pública, da igual que sexa un mes, que 2, que 3, que 4, que 5, non hai participación pública. O único que hai é que cada un mira como queda a súa parcela, que clasificación lle dá e que pode facer, pero non mira o conxunto do planeamento, es decir, do que, onde van os equipamentos, que tipo de equipamentos, onde están os urbanizables, que cesións ten que facer. Todas esas cuestións, sinceramente, a miña experiencia, que levo 6 informacións públicas deste tipo, que van a eso, simplemente. Eu creo que debe ser previamente a que se formalice el documento de avance do planeamento, donde debe existir a participación pública. Non creo que nada máis. Pois moitas gracias, don Julio. De verdade, moitas gracias polas súas aportacións. Damos un pequeno receso de 2 minutos para facer o cambio e a incorporación, e damos a benvida xa a don Francisco, o alcalde de Allariz, que xa temos ali. Invito a que veña, a que se acerque aquí para que dentro dun momento vamos a escoitar a súa intervención. 2 minutos de receso.